I know I can be a bit jealous, but how the hell can I help it? I'm so in love with you. Nesta ocasión, señoras e señores, o marco do creador vai facer que coñezamos un poquinho mellor o que en galego chamamos curador e en castelán comisario oficial do noso outono fotográfico de Ourense. Ele é Vítor Nieves, e eu estou encantada de estar contigo, Vítor. Eu tamén, outra no máis. Bueno, sempre nos faz balance do outono, pero como este home sabe tantísimo de arte, nos estamos aquí no Marcos Valcárcel, rodeados de pop art. Onde estamos, Vítor? Pois estamos na recreación dunha festa de Andy Warhol no seu estudio, que pasaban moitas cousas, aparte de arte, non? E isto que trouxeron a este centro, creo que trata de recordar pois aquela festa, as nubes de prata que flotaban, os sillóns, creo. Nos estamos nos sillóns deste artista creativo, super cómodos, sí. Comentábamolo precisamente. Bueno, este outono que ven vai facer 35 aniños que naceu o outono fotográfico en Ourense. Fainos un balance de como foi isto. Pois, estase traballando un pouco en facer a historia, un pouco repensar o que foi outono e o que significou outono fotográfico para a arte e o que aportou, sobre todo, a fotografía galega, non? E sí que é certo que o outono, a día de hoxe, xa podemos decir que tuvo tres épocas diferentes, non? Unha época que foi así de autoxestión, máis de activismo cultural, nunha época que eran a principios dos anos 80, no que, bueno, pues, os movimentos culturais e artísticos estaban máis na parte social, digamos, e nesa época, pues, bueno, todo se facía daquel xeito, con Benito á cabeza, que Benito non só iniciou o outono, senón que iniciou outras iniciativas culturais, non? Sempre nos recordo ese home, verdade, sí, Vítor? Sí, claro, sí, sempre traballando con certas cousas que el iniciou moi ben e seguimos, evidentemente. Pues, sodes fieis a elas, moi ben. E nesa época pois, era un pouco de autoorganización, autoxestión, e non se pensaba moito en facer do outono fotográfico unha cousa pois, duradeira ou pesada, como é hoxe, non? Pesada no mellor sentido. Sí que a partir do décimo ano que o outono fotográfico empeza a sair da cidade de Ourense, porque foi, recordemos que foi un evento que se facía só na Casa da Xuventude de Ourense e de aí se espallou a outros centros, pero a partir do décimo ano se fai un catálogo recopilatorio deses 10 anos de outono fotográfico e se comeza a traballar, eu tive a oportunidade de falar con Benito deso, se comeza a traballar de outro xeito, é dicir, sabendo, sendo conscientes de que se facía historia na fotografía, que hasta entón non tiñan esa consciencia, e se fixo pois, eso, un catálogo e unha nova edición xa empezando a ir polo camiño da fotografía profesional e do mundo da arte, non? E esa sería a segunda parte, a segunda etapa do outono fotográfico e xa unha terceira etapa despois da desgraciada morte de Benito Losada cando, bueno, pues, obligatoriamente ten que cambiar toda a equipa do outono. Chega a nós, que somos os colaboradores que estábamos traballando con Benito, Xosé Lois Vázquez asume a dirección, porque estuera desde o ano cero, ademais, colaborando mau a mau con Benito Losada, e aí estructuramos o festival, internacionalizámolo e intentámolo, digamos, acaparar aos festivais que hai no mundo. Temos que recordar que o Outono Fotográfico é o segundo festival máis antigo do mundo, que cando se vai así por aí fora, e decimos eso como que a xente alucina. Fantástico, supoño entón que te dé de sorpresa, sei que non me vas poder contar todo, porque é normal, pero haberá cousiñas novas para festexar este 35 aniversario, entón? Sí, eso é o que decía, estábamos traballando pois, nesa revisión da historia, da intrahistoria da fotografía e do outono fotográfico, e de aí van a sair varias cousas, varios eventos. Vamos a seguir na mesma liña, é dicir, a estructura que se criou hai 5 anos despois do pasamento de Benito, pois seguimos nese camiño, unha sección oficial, un outono aberto que digamos máis participativo e democrático, onde se abre unha open call e todo o mundo pode participar, se fai unha selección e se expón eses traballos, mas sí que na sección oficial vamos a, por primeira vez, experimentar curadorías novas e, bueno, vai haber así como unha certa sorpresa, sobre todo no tema de organización, que iso vai a ser moi visível nas exposicións. Moi ben. Supoño que seguides pendientes da internacionalización que decides. No camiño da internacionalización, o primeiro que fixemos foi
recuperar todos aqueles contactos que tiña Benito con outros festivais, ¿no? Do Estado español, pero tamén estranxeiros, e ampliálos, ¿no? Entón, sí que no, desde o outono traballamos moito todo ese ámbito da lusofonía, simplemente por cercanía e porque é moito máis fácil de comprender a veces traballos de artistas galegos en Portugal e en Brasil, por exemplo, onde que se, fique máis longe Brasil, sí. Como que temos máis contacto con Brasil e alén de ter máis contacto, é moito máis fácil internacionalizarnos chegando a Lenmar que chegando a Burgos, non? De feito, vimos agora de Lisboa de inaugurar a exposición de Abadie. Perdoa que te interrumpa, estaba lle notando un acento portugués que seguramente vostedes tamén o notaban, sí. Pero claro, que acaba de vir de Lisboa. Sí. Normal, sí, tenga a súa razón. Cando vou a Portugal, sí que contanos se me pega moito o acento. Sí, sí, sí. Pois, traía son. E iso, un dos proxectos que sí que se criou desde o ámbito do outono, aínda que é un proxecto con corpo propio, é o Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, que sí que é pois unha exposición que mimamos moito desde a organización, onde hai unha producción propia, hai unha edición dun libro e hai unha itinerancia, non? E ese é o proxecto, digamos, que máis mimamos e que máis internacionalizamos. De feito, durante todo o ano, esa itinerancia desa exposición sigue, é dicir, acaba o tono fotográfico e o premio sigue itinerando. Moi ben. E estuemos agora en Lisboa, vimos de inaugurar na Galería das Algadeiras, en pleno bairro alto, que é onde está pois, todo o movimento artístico e os museos, galerías e demais, e ali estuvo o tono fotográfico e a fotografía galega ali presente. No? Abadie, me decías que... Uh-huh. Contanos, recórdanos como era esa exposición, que foi moi fermosa, que collemos aquí no Rompecabezas, era sí, moi fermosa. Eva Díaz ten un traballo impresionante, poderíase considerar fotopoética, ¿no? Uh-huh. Era aquel traballo que saíu no Rompecabezas, como dices, de digamos, formalmente eran casas abandonadas, que sí. Eva volve a dar unha luz e volve a darlle unha sí, vida, sí, sí. Que se chama Renacer, e ese traballo nos ten dado, pois, a verdade, que moita visibilidade e ten moito éxito, un traballo que nin eu como curador teño que ofrecer, senón que xa as propias institucións, galerías e tal, están interesadas e queren leválo porque, bueno, é un traballo que gusta, é moi estético, moi plástico, e alén dese esteticismo, tamén é un traballo, evidentemente, pois, superconceptual, como todo o que fai Eva Díez. Este ano, gañou, este último ano, o premio ganou no John Gorospe, que é un traballo diferente ao de Eva Díez, non vai tanto polo camiño do estético, pero é moi enmarcado na arte contemporánea, en cuanto que é un traballo protesta e de crítica do social e do humano. Teñen pasado cousas ben interesantes por outono, eh? Sí, o intentamos, moitas gracias. De verdade que sí, hai cousas moi, moi interesantes. Intentamos. Este ano, por exemplo, claro, queda un pouco mal que eu destaque unha cousa e non outra, non? Pero si, como temos moi pouco tempo, non? Sí. Pois vamos a destacar, por exemplo, pois a programación que temos no Museo Municipal, o Concello de Ourense é o patrocinador máis grande que ten o outono, entre outros. Non? Uh-huh. Entón, sí que os espazos do Concello, os espazos municipais, digamos que se miman un poquinho máis e fai unha programación pois bastante chamativa. Non? No Museo Municipal, por exemplo, tivemos unha exposición de 17 artistas internacionais, 17 emerxentes, que son artistas que levan pois, bueno, pois, exposto en museos de todo o mundo, en festivais de todo o mundo, non? E tuvemos a oportunidade de velos aquí en Ourense. É o que traballamos pois, desde fai tempo, nomeadamente nestes últimos 5 anos, que decía antes de encender a cámara, que para nós o noso objetivo é non só internacionalizar a arte galega, a fotografía, nomeadamente a fotografía galega, senón tamén traer para Galiza, poder ver aquí pois traballos que probablemente, se non é a través dun festival, como o Tono Fotográfico, que é o único festival galego, son traballos que aquí non se poderían ver, porque non, pois son de emerxentes, de artistas non coñecidos, ou son traballos que, a mellor, non teñen cabida en acervos de museos ou en centros culturais, non? E sí que, a través de festivais, pois, nos poden chegar e podemos disfrutalos aquí. O feito que facedes tamén, a veces, de achegar aos colexios, aos nosos nenos, esa sensibilidade artística, a veces incluso poñendo en contacto aos pequenos co artista, non? Sí, claro. Intentamos traballar tamén, evidentemente, non é só facer unha exposición e colocala nunha parede, que iso dá moito traballo tamén, pero sí intentamos conseguir visitantes para esa exposición, evidentemente. E para nós é moi importante tamén traballar pois, todo ese tema coas crianzas, non? E que teñan ese achegamento á arte, sobre todo por xerar un hábito en que os nenos e as nenas pois, podan visitar as exposicións
e que sepan que non morden. Quer dizer, eu non tuve a sorte de ter un colexio que me levase ás exposicións e, bueno, pues quero que eso sexa algo habitual. E, de feito, disfrutan moitísimo. As veces que teño sido, digamos, feito visitas guiadas en exposicións para nenos e nenas, é impresionante como reaccionan, non? Teñen a mente moitísimo máis aberta que a veces temos. E as cousas que nos aportan, incluso as visión, verdad, que nos dan. Eu a veces vou con un cuaderniño porque é impresionante como perciben eles pois un proxecto artístico ou simplemente unha imaxe, non? Como a perciben. Con esa pureza a veces que efectivamente a veces o artista plasmou eso que non vemos o adulto e ve o neno. Teñen a mente moito máis aberta. Moito máis aberta. Ti estiveches desde fai moitos anos, entón, como vas vendo eso? Como te sintes ti tamén, como persoa, Víctor, unha vez que colaboras, que participas, ano tras ano? Como vas vendo arte na nosa cidade? Primeiro, me sinto, é difícil responder esa pregunta. É un traballo, cando se traballa na cultura e na arte, sobre todo desde o lado da organización, non? A parte disso, son autor tamén, pero sí que o meu traballo de autor vai quedando un pouco esquecido. Desde que, unha vez que poso o pé na parte da organización, se traballa casi, é como unha militancia, non? É casi tens uns objetivos máis de eso, de militancia e de amor por organizar cousas, non? A mín, sobre todo, me move o amor á fotografía, pero tamén o amor ao meu país, non? E entón, sí que desde o outono temos na equipa temos esa consonancia, non? De traballar dun xeito moi militante, non? Para poder, por un lado, mostrar a fotografía galega e producir produtos culturais que de outro xeito non poderían chegar. Desde libros, por exemplo, como facemos desde a Difusora, que é a editorial que está detrás do outono fotográfico, libros de fotografía, producir exposicións, producir eventos de formación, non? Que probablemente, se non se fai desde un festival ou desde o ámbito asociativo, detrás de todo isto hai unha asociación, centros así máis institucionais non poderían facer. Recórdanos que tes aí nas mans. Este é o último catálogo de outono fotográfico que presentamos hai uns días. E o catálogo, como todos os anos, a parte do catálogo do festival, digamos que é unha memoria do que se fixo na fotografía neste país. De tal forma que se coleccionamos este catálogo desde o ano cero, desde o ano cero non, porque creo que tuvo só catálogos desde o ano 9 ou 10, e se temos toda esa colección e vamos vendo toda a evolución, non é só ese rexistro de todo o que aconteceu no mundo da fotografía, senón que vas vendo tamén cambios sociais, cambios culturais, non? É o bon da fotografía, a fotografía rexistra todo eso. Entón, se colles o catálogo do ano 92, se colles este, non ten nada que ver. Ainda sendo máis ou menos o mesmo festival, evidentemente, pois no ano 90 a sociedade lle preocupaban certas cousas e os artistas e os fotógrafos evidentemente plasmaban eso e hoxe pois estamos noutra. Non xa son as modas no mundo da arte, senón é todo o que os movimentos sociais aportan a arte e a fotografía. Un documento. Un documento, efectivamente. Un documento, así un documento que pode... ainda que non sea real, un documento ficción, pero finalmente se percibe, ¿verdad? Sí. A realidade subxetiva e a realidade real. Bueno, pues podemos entón decir que compromiso e sensibilidade poden definirte, ¿verdad? Sí. Poderían. Pues que foi un placer estar contigo, Víctor. Un placer para mí tamén. Moitísimas gracias. Gracias. Moitas gracias.